Bueno, moi bons días a todos e a todas. Vamos dar comenzo a esta sesión extraordinaria prevista para as 13 horas, donde a orde do día comezamos polo primeiro punto, que é a aprobación do borrador da acta da anterior sesión extraordinaria do 30 de xaneiro. Non sei se hai algunha obxección por parte dos grupos. Ben, procedemos á votación. Votos a favor do borrador da acta anterior da sesión do 30 de xaneiro. Queda... Gorka, non? Sí, a favor. Non? Vale, queda aprobada por unanimidade. E pasamos ao segundo punto da orde do día, que é a toma de posesión de dona Luisa María Sánchez Méndez como deputada provincial. Cedolle a palabra ao secretario. A favor de dona Luisa María Sánchez Méndez, e toda vez que presentou nesta Secretaría Xeral a declaración de bens patrimoniais, declaración de causas de posible incompatibilidade, así como a liquidación do imposto sobre a renda, non hai, pois, obstáculo legal para a súa toma de posesión. Xuro, por la miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de deputada provincial, con lealdade al Rei e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Ben, non sei se algún voceiro de algún grupo, voceira, quere intervir. Bueno, pois eu, Luisa, por darche os parabéns. É unha honra para min como presidente desta institución e tamén como membro que son do Grupo Provincial do Partido Popular, pois contar nas nosas filas contigo, desexarche os máximos dos acertos que van a ser todos. Así que, xa digo, de verdade, parabéns e benvida a esta casa. E sen máis, pois, damos por finalizada esta sesión extraordinaria. Moitas grazas, bo día.